Hola, son Diego, teño 12 anos, estou no, en primeiro da SOA e vou presentar este libro que se chama James e o melocotón gigante, de Roald Dahl. Trata sobre un rapaz que lle morren os pais de pequeno e está condenado a vivir coas súas malvadas tías. Sucedelle unha cousa moi estrana. Despois crece un melocotón xigante no melocotoeiro do xardín e embarcase nunha aventura que coñece a uns insectos xigantes e ao final acaba a historia moi feliz. As tres razóns polas que vos recomendo este libro é porque é moi interesante, ten un pouco de ciencia ficción e é moi divertido.